e participamos todos no traballo do PEPCHA, todos os grupos políticos, e nós non aprobamos. Vos vou a decir por qué. Presentamos un montón de alegacións e algunhas delas non las aprobaban, non tiña máis remedio que facelo. Pero as mocións políticas sustanciais, as que tiñan meollo, esas votaron en contra. Claro, vandes a entendelo rapidamente. Eran unhas alegacións que se referían a negociar e a conseguir para uso e disfrute público de todos os cidadáns de Baiona o convento das Monsas. E aí entramos en areas movedizas para o Partido Popular, non para nós. E non estamos falando de expropiar, sino de negociar, algo que este goberno municipal é incapaz. Pero cando se fala de clero, ollo, cuidado co señor Almuiña, se non velo cando fala con un cura que lle fai a reverencia constantemente. Pois non apoiamos o PEPCHA, a pesar de ser un proxecto importante para a rehabilitación deste concello, inda que me imagino que como sigamos nas más que estamos non se vai a acabar nunca. Claro exemplo é o que temos en Vigo, o que temos en Pontevedra, os compañeros de traballo que están facendo ali arreo, o que temos en Allariz. Eses si son recuperacións de casco vello. Vamos a ver o que se pode facer co que aprobaron estes homes e estas mulleres no momento que nos entremos no goberno. Chegamos ao capítulo do Plan Xeral de Ordenación Urbana de Baiona, o gran fracaso do señor Almuiña, o gran fracaso. Démoslle tantos paus cando a aprobación inicial, colleu tanto medo que se deu conta que lle podía costar a cabeza este proxecto, e leva 2 anos no queixón do alcalde. Pero sabemos moi ben que está no queixón do alcalde preparado para sacar, si saca a maioría absoluta, con pelotazos incluídos. O sabemos a boa fe. Un plan xeral donde se sigue promovendo a vivenda de especulación, vivendas baleiras, como na avenida de Xabadís, como nos Tendais, chales baleiros, Puente Romana, Portolís. Eu vos invito a que vayades por esas organizacións e que toquendes no timbre a ver cuánta xente vos contesta. Agora no inverno, no verano, agora no inverno. Pois siguen potenciando eso, siguen potenciando a política da especulación. En cambio, os veciños e as veciñas de Baiona que queren unha casa teñen que ir a concellos máis asequibles que estes. Bueno, pois que en este plan xeral que nos presentan siguen promovendo a especulación, siguen promovendo o que se fixo hasta ahora, botar aos veciños e as veciñas fora. E tamén siguen ca idea de montar 2 campos de golf en Maredo. 2 campos de golf. Pois mirad, en estas asambleas que levamos polas parroquias, temos yo dito así de claro aos veciños. Un goberno do BNG a partir do día 22 non vai a consentir ni un solo campo de golf en Baiona. Ni un solo campo de golf. De ninguna manera. Tamén están dispostos ao plan especial de Porto, a sacarlo adiante. Un plan especial do Porto, unha aeronáutica, que tamén era panacea como campo de golf. Nos iba a sacar de traballar a todos. Nos iba a sacar de traballar. Bueno, pois quería montar 12.000 metros cuadrados de edificacións, discotecas, cafeterías, restaurantes, comercios, edificios de baixo máis sur. Siempre defendimos, dende o BNG, volumen cero.
O que queira montar su negocio, que cruce a rúa e que compre na acera de enfrente, como calquera veciño de Baiona. Si queren facer talleres e o que queran, que furen e que o fagan de baixo no recheo. É o que teñen que facer. Ben, pois, a saber o que nos espera, como isto vai apareando. Foron quen o Partido Popular de manifestarse en contra da privatización da lámina de auga. Bueno, pois agora, desde a Xunta de Galiza, volven outra vez a privatizar, a pretender privatizar máis lámina de agua e os marilleiros patada no cu e pola ventana, como teñen feito todo o tempo. Para nós, a política que nós pretendemos facer, o proxecto noso, o noso programa electoral, presenta unha alternativa distinta, completamente distinta do resto dos partidos políticos hasta o día de hoxe. Seguimos defendendo o que defendemos fai 4 anos, porque estamos convencidos de que ten que ser así. Unha política alternativa e distinta, diferenciada dos demais. E se trata de diversificar a economía en Baiona. Diversificarla. Porque se vos dades conta, unha economía en Baiona enfocada ao turismo, como está ahora solamente ao turismo, todo se vai para o turismo de 2 meses, ao turismo de 2 meses. Resulta que cando ven unha crise deste tipo, levamos un pau tremendo, porque a xente, se non ten para comer, menos vai para ter para viaxar e para facer turismo. Por lo tanto, hai que buscar alternativas. Hai que buscar alternativas e unha delas é diversificar o turismo, desestacionalizarlo, que veña turismo todo ano, xente que lle interesa algo máis que o sol. E a nosa proposta é defender a pesca artesanal, a que eles pretenden botar cada día, pouco a pouco, fora do muelle, fora da lámina de agua. Pero queremos máis, queremos máis. E cando digo isto, hai xente que dice, este está tolo. Este está tolo. Pois non estamos tolos, non estamos tolos. É unha vergonza para un político. Sinto vergonza cando hai un empresario, a día de hoxe, da crisis que está vendo, o que está caíndo, que quer montar unha empresa en Baiona e non pode. É vergonzoso para calquer político que suceda isto. É vergonzoso que a maioría das empresas que hai instaladas en Baiona non poidan recibir axudas porque están instaladas de maneira ilegal ou entre pinzas e non poden acudir a axudas, non só da banca, sino de servicios e de organismos oficiais. Por lo tanto, nós queremos un polígono industrial para Baiona. Un polígono industrial non como que hai agora recollido o Plan Xeral, que leva desde o ano 94 paralizado, sin poder desenvolver, porque ten tantas costas que é inviable totalmente. Gastarían máis en muros de contención que facer a urbanización. Por lo tanto, é inviable. Eles saben. O teñen aí agochado no medio das casas de Baiona. Ben, pois, nós queremos un polígono industrial. Evidentemente non para empresas como Citroën, porque non collería. Nós queremos un polígono industrial de 200.000, 300.000 metros cuadrados. Cando estuvemos gobernando na Xunta, este proxecto yo le ven ao compañero Fernando Blanco, mandou os técnicos aquí e dixéronos que tiñamos toda a razón do mundo e sitio onde facelo. Por lo tanto, non estamos tan tolos. Non estamos tan tolos e temos razón para facelas. Porque o que pretendemos é reubicar a todas as empresas que teñen problemas en Baiona, a súa ubicación, reubicalas en ese polígono industrial e crear solo o suficiente para que veñan outras pequenas e medianas empresas. Eso é o que queremos nós para Baiona, que haya sitios para os nosos fillos e para os nosos netos con futuro, para traballar todos.
Cando me encargan os compañeros e as compañeiras de facer unha candidatura para Baiona, fai máis dun ano que empezamos a dar voltas, falando con xente. Falamos con moita xente, moita xente. Xente que necesitamos coherente, xente honrada, traballadora, honesta, xente honesta, xente con coraxe, porque tendo un alcalde como temos, un día nun pleno díxenlle que ningún cachorro franquista vai a dicir a un concelleiro do Benegar cuál son as cousas que ten e que non ten que facer. Ninguén, ni nos van a calar, ni nos van a dicir que é o que temos que facer. Bueno, pois, para presar con xente como esta, necesitamos xente con coraxe, xente como esta. Xente con coraxe, como a que teño a miñas espaldas, necesaria para levar a cabo o proxecto do Benegar, necesaria para gobernar Baiona. Ca vosa forza hai futuro. Moitas grazas. Arriba Baiona! Acompañarnos, por favor, aos pinches que temos aí arriba preparados para todos e todas vos. Moitas grazas a todos. Coa túa forza hai futuro. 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 Coa túa forza hai futuro.